Curioso, verdade? Hoxe hai unha concentración para a mellora da seguridade vial na Nacional 120, que pasa por aquí por Pontareas. Estrada que eu coñezo de camiñar bastante, de ir a entrenar cando eu xogaba en Areas. Cando eu xogaba no Xinzo, eu iba moitas veces andando ata Xinzo dende Pontareas centro por esa carretera. E incluso recordo ir á casa de Alex en Arnoso a gravar andando. Perfecto, non me parece mal. Ok. O que me chama a atención e é un pouco curioso é que só se reivindiquen aquelas cousas que casualmente teñen que ver co goberno de España e que benefician a Pontereas. Eu non digo que non o beneficie, vale? Pero aquelas que, curiosamente, comparten partido con quen goberna aquí en Pontereas, que é a Xunta, e que ten bastantes competencias, non as ten todas, pero ten bastantes, cando xorde algún tipo de reclamación, non a publicitan moito, non lle dá moita validez, nunca se deu unha especial atención, por exemplo, ao 1 de maio. Agora hai unha reivindicación das empregadas de Servicio de Axuda ao Fogar que non vin que promocionase o Concello, quizáis porque protestan diante do Concello e quizáis eso non dá moi boa imaxe ao goberno, verdad? O goberno local. Cando é protestar pola sanidade, curiosamente, o partido que goberna aquí nunca di nada, nin fai ningún tipo de promoción a ese tipo de, de manifestacións, verdad? No tema este da pista de atletismo tampouco están os do Concello, verdad? Cando falamos do declive da sanidade pública aquí en Pontareas, non estou falando de Suacilandia, en Pontareas, que existe todos os veráns e durante o curso, pois, a veces tamén, tampouco vexo que o poñan eh, ou cando hai problemas educativos ou cando hai falta de personal educativo. Por que? Porque eso depende da Xunta, que é do mesmo partido que goberna aquí. Simplemente por eso. Curioso, ¿verdad? Cómo funciona esta puta historia de mierda. E como funciona este concello onde hai moitos anos que isto non é novo. Un saúdo.